Son Sebastián de Besa, cirurxián maior do Hospital Real. Un personaxe enamorado da ciencia, un personaxe moi acostumado a tratar coa vida e a morte moi preto del. Un cirurxián que vive dentro do Hospital Real desta especie de ciudadela. Un home cunha certa minusvalía, se vedes. E digo isto porque eso quere dicir que un home bastante solitario, que posiblemente, debido a unha tuberculose que tuvo de pequeno, pasase moitas horas só, de aí que lle veña que teña tanto coñecemento, que sexa un home culto, é un home moi seguro de si mesmo. Un home disposto a investigar, disposto a mellorar as condicións dos pacientes naquela época.